O registro horario no mar que tanta controversia causou no sector dende que entrou en vigor a normativa terá que volver a negociarse co novo goberno. Co cambio de goberno tamén podería cambiar a obriga de facer o registro horario de traballo no sector marítimo. O así o agardan dende o sector que pronto comenzarán coas negociacións co novo Ministerio de Seguridade Social ao fronte do cal está José Luis Escrivá. De momento, agora, cando foi do cambio de goberno, que se nos traslada é que temos que volver a empezar A, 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 negociar outra vez. Ora hai outro ministerio que este se, está separado a seguir o ICM do, do, de traballos, son ministerios diferentes, e tenemos que empezar as negociacións. Ayer mismo eu falando co, co presidente da Federación Nacional xa yo, volví a comentar que tuvemos unha, unha reunión hai unha semana da Federación Nacional eu da Ejecutiva é el mesmo o presidente nos trasladou que estaba negociando con eles, falando con eles tanto a Federación Nacional como a XG Pesca, eh, o QC Pesca, eh, a ver cando empezamos as negociacións. A ver, a ver. Dende a Federación Galega de Confrarías a Monsanxe Optimistas sempre defenderon que o sector do mar é diferente, por elo ten tamén un résime diferente, destacando a imposibilidade de fichar cando pasan horas a bordo do barco en ruta ou en terra preparando aparellos e outras labores, horarios complicados e difíciles de registrar. Eu son optimista porque vexo que non hai unha fórmula, non hai unha maneira de, de facer eso, porque estamos dicindo por activa por pasiva que nos digan como facemos, e sabemos que na práctica no, no, de palabra é moi fácil dicilo, pero na práctica é un mundo, un mundo moi diferente, o mar, página o régimen especial do mar.